Os 15 días de celebración chegaban onte ao seu fin coa gran festa gastronómica no Parque Municipal de Carballiño. A 62 Festa do Polbo atraeu de novo a miles de visitantes que, pese á intensa calor, consumiron centos de kilos do cefalópodo, regado co viño do Ribeiro, a cuxa denominación de orixe dedicouse este ano a festa, declarada de interese turístico internacional. Máis de 60 pulpeiros distribuíronse entre o parque municipal, onde nos momentos máis álxidos non se puideron evitar longas colas, e o centro urbano, onde todos os restaurantes tamén coceron pulpo para poder atender a avalancha de comensais. No parque municipal congregáronse un bo número de tabernas ambulantes que tiveron un cheo a rebordar ademais de esgotarse as prazas dispoñibles no recinto oficial que organiza cada ano o Concello de Carballiño. Nesta nova edición foi un gran acerto que se prestase especial atención á presenza de grupos folclóricos, cun festival de música e danza clásica contando cos Coribantes, Cantan as Croas, Cantareiras, Madialeva e Auskelga, que remataba posteriormente na Praza Maior cos amigos do acordeón Terras de Celanova e o concerto de Óscar Ibáñez e Tribo.